A cidadanía de Ribeira disporá este primeiro trimestre do ano dunha ampla oferta formativa en competencias digitais dende o nivel básico a medio e avanzado. Manexo de internet e aplicacións móviles constitúen os principais eixos dos cursos que se impartirán no que resta deste mes, os que se suman tamén nocións sobre o paquete Office e un achegamento á intelixencia artificial. Terán continuidade en marzo, coa versión nun nivel máis avanzado. Será o despegue digital para toda esa xente que xa ten unhas nocións básicas do que é o manexo dos nosos ordenadores, o que si aí xa nos metemos un pouquiño máis en LibreOffice, uso avanzado de internet, xa inteligencia artificial aplicada e tamén a vez que se fixo no primer curso tamén se fará un de móviles, pero desta vez tamén un nivel un pouquiño máis avanzado para toda esa xente que xa ten unha noción básica, pero sí que quer sacarlle o máximo partido ao seu dispositivo Android, que será o primer curso de 10 a 11:30 e o segundo será de 12 a 1 da tarde. O mes de febreiro destinarase principalmente aos cursos preparatorios para a obtención do certificado de competencias digitais e a realización dos exames. Ademais, as actividades programadas na aula CEMIT, que está a un 90% da súa ocupación, o programa chegará a todo o municipio con cursos de internet en todas as parroquias. Dividir as parroquias, as 8 parroquias, non sendo Ribeira, que xa temos a aula CEMIT, pois en 2 bloques de 4. As primeiras serán Corrubedo, que terá crea contido de inteligencia artificial do 9 ao 12 de febreiro, en horario de 4 a 6:30. Logo teremos Seguridade, protexe o teu mundo digital no Centro Social de Carreira do 23 ao 26 de febreiro, que será de 10 a 1, este será pola mañán. Logo tamén teremos aplicacións para xestear trámites en internet no Centro Social de Oleiros, que este será o 9, o 10, o 12 e o 13. E para terminar, a primeira quenda será Ocio Digital en aplicacións de desfruto para na Casa do Mar de Palmeira do 23 ao 26 de 10 a 13 horas. Todos estes cursos logo repetiránse nas demais parroquias. Para obter máis información ou formalizar inscricións, os interesados poden contactar a través do teléfono 981 876 943 ou no enderezo electrónico cemit.ribeira@xunta.gal.